Bueno, boas noites a todos. Empezamos, entonces, co pleno ordinario do día 23 de decembro de 2024. E o primeiro punto da orden do día é a aprobación se procede de acta da sesión anterior. Dictame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 20 de decembro de 2024. O Pleno da Deputación con data 29 de novembro aprobou as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos, POS+ 2025. Xunto co POS+ 2025 regúlase simultaneamente o POS+ adicional 1/2025 para o financiamento dos gastos sociais extraordinarios. A cantidade asignada a este Concello para os gastos sociais extraordinarios do 2025 é de 57.650,17 euros. Proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos, POS+ adicional 1/2025 da Deputación Provincial da Coruña para o financiamento de gastos sociais e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos gastos sociais segundo se indica. Gastos correntes, previsión de gastos, 883.125 euros. Estimación de outros ingresos públicos ou privados, 496.072,59 euros. Estimación do gasto a financiar polo Concello, 387.052,41 euros. Importe solicitado, POS+ adicional, 57.650,17. Outros recursos propios do Concello, 329.402,24 euros. Segundo, comprometerse a facer constar a colaboración da Deputación da Coruña en toda a información, impresa, informática ou audiovisual, que fagan das actividades ou investimentos subvencionados, así como, no seu caso, na súa páxina web e ou redes sociales. Terceiro, facultar expresamente a Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. A Presidencia dá unha breve explicación sobre a estrutura do POS 2025, sinalando que o POS+ do 25 se incluirá na orde do día do pleno ordinario de xaneiro, e que esta adicional se trae este pleno porque o prazo de presentación xa remata o 15 de xaneiro. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por unanimidade dos asistentes, se informa favorablemente a citada proposta. Alguna cuestión en relación a isto? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois apróbase por unanimidade. Pasamos ao terceiro punto, que é a aprobación se procede do orzamento municipal para o exercicio 2025. Ao obxecto de dar cumprimento ao disposto no artigo 168 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e nas disposicións contidas no artigo 112 da Lei 785 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, o artigo 18 do Real Decreto 500 do 1990. Considerando a documentación que obra no expediente 2024 T0041, que contén o proxecto de orzamento do Concello de Vedra para o exercicio 2025. Visto o informe favorable da Comisión de Economía Especial de Contas, coas abstencións do BNG e do PSOE, proponse ao Pleno. Primeiro, aprobar inicialmente o orzamento do Concello de Vedra para o exercicio 2025 por un importe total de 5.950.685 euros, de acordo co seguinte resume por capítulos. Capítulo 1. Do estado de gastos. Gastos de persoal, 1.678.050. Gastos correntes en bens e servicios, 3.352.662 euros. Gastos financeiros, 29.500 euros. Transferencias correntes, 159.395 euros. Fondo de contingencia, 0 euros. Investimentos reais, 576.249 euros. Transferencias de capital, 0 euros. Activos financeiros, 15.000 euros. Pasivos financeiros, 139.829 euros.
Total, 5.950.685 euros. Estado de ingresos. Impostos directos, 1.524.000 euros. Impostos indirectos, 60.000 euros. Taxas, prezos públicos e outros ingresos, 817.953,90 euros. Transferencias correntes, 3.209.131 euros. Ingresos patrimoniais, 360 euros. Allemento de investimentos, 0 euros. Transferencias de capital, 324.240,10 euros. Activos financeiros, 15.000 euros. Pasivos financeiros, 0 euros. Total, 5.950.685 euros. Segundo, aprobar as bases de execución que serán de aplicación á entidade local. Terceiro, aprobar os anexos e a documentación que se unen ao orzamento do ano 2025, de conformidade co disposto no artigo 168.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e o cadro de persoal do Concello de Vedra para o ano 2025. Cuarto, expor o orzamento do Concello de Vedra e o cadro de persoal ao público mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia por prazo de 15 días hábiles, de conformidade co disposto no artigo 169 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, para que os interesados poidan examinalo e presentar as reclamacións que estimen pertinentes. Quinto, o expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentan reclamacións, entrando en vigor unha vez publicado na forma prevista no artigo 169.3 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas, contado a partir do día seguinte á finalización da disposición ao público, e as reclamacións consideraránse rexeitadas en calquera caso se non se resolven no acordo de aprobación definitivo. E sexto, en cumprimento do previsto no artigo 21.6 do Real Decreto 500.990, orzamento definitivo que se aprobe para o ano 2025, terá os seus efectos dende 1 de xaneiro e os créditos nele incluídos terán a consideración de créditos iniciais. Ben, temos aquí os orzamentos do ano 2025. Non eran, como xa os outro día na comisión, non eran uns orzamentos fáciles de elaborar, porque sempre partimos da premisa de, bueno, pois, un criterio realista de ingresos e gastos, non? Entonces, é un orzamento moi asustado, é un orzamento que, como sempre, a idea é executalo ao 100%, pero como, bueno, iremos desgranando agora, non foi doado de poder asustalo a eses ingresos reais e gastos reais, non? É un orzamento que donde volvemos o equipo de goberno a poñer as persoas en primeiro lugar, non? Porque o primeiro objetivo era manter absolutamente todos os servicios, manter todas as axudas, manter todas aquelas axudas a persoas, familias, entidades, tanto directas como indirectas, non? Iso é unha das primeiras prioridades que tíamos neste orzamento e algo que, como digo, non resultou fácil como ahora veremos, non? Bueno, en cifras, sabedes que é un orzamento que 5.950.000 euros, é un orzamento de 6 millóns de euros. Ten un orzamento inicial. É probable, casi seguro, que cando acabe o ano 2025, pois o orzamento vaya por encima de 7 millóns de euros, non? Pero, agora, de maneira inicial, está en torno aos 6 millóns de euros, non? Por que acabaremos con un orzamento superior? Bueno, pois, como sabedes, nese criterio de prudencia, pois hai ingresos que están, que habitualmente nos conceden, pero mentres non oficialmente non veñan concedidos, non se incorporan tanto
no capítulo de ingresos como no capítulo de gastos, non? Igual que inversións, como logo faremos, que todo o capítulo do post-2025 que está pendente de incorporar a este orzamento. Por tanto, dada a evolución de anos anteriores, inicialmente un orzamento de 6 millóns de euros, pero que probablemente, cando vexamos a execución do mesmo, pois superemos os 7 millóns de euros, non? Empezando polo capítulo de gastos e acabando polo de ingresos, aquí é importante advertir que dentro dos gastos no capítulo 2, o que fai referencia a gastos correntes e bens e servicios, produce un incremento de un 10,46%, non? Que ven dado fundamentalmente pois un maior coste dos servicios e un incremento xeral de precios do cal o Concello tampouco escapa, non? Hai un capítulo que é o da débeda pública que temos que explicar que aquí aparece unha cifra que non aparecía estes anos pasados, que é a amortización de préstamos de Diputación, non? Este é o que chama o POS Plus 3, non? Sabedes que hai o POS Plus principal, o POS Plus 1, que é o social, o que acabamos de aprobar anteriormente. Logo, o POS Plus segundo, que ven sendo complementario do POS ordinario, que solemos aprobar a mitad de ano, cos remanentes que hai, bueno, pois incorpóranse e repártense según os criterios POS entre os concellos, e desde fai uns meses estableceron unha línea moi específica que se chama POS Plus 3, que fai referencia a esta débeda da Diputación. Como sempre dixemos, con estes, cando foi a época da crise, 2011, 12, 13, bueno, pois naquele momento a Diputación, a maneira que tiña de transferir cartos aos concellos era para reducir débeda ou facer inversións económicamente, financieramente sostibles, non? Aquí destináronse, pidíronse aqueles plans que eran como préstamos para estas inversións financieramente sostibles, con cal se fixeron moitas obras importantes para aquí, para o Concello nestes anos, e había o acordo político, repetimos moitas veces, entre os tres grandes partidos, o PP, o PSOE e o BNG, de eso, bueno, que chegará un momento que non habría que volvelo, non? Non habría que volvelo. Durante moitos anos foron dando, precisamente, en base a ese acordo político, anos de carencia, cando había que iniciar a devolver, pois non se devolvía, se nos daban máis anos de carencia para empezar, mentre se buscaba unha solución. Bueno, ao final, esa solución que atoparon non é unha mala solución, creo que é boa para todo o mundo, porque, ainda que o 80% dos concellos, que era unha das temas que había, o 80% dos concellos da provincia da Coruña, de todos os partidos políticos, acudiron a estas líneas, había algúns concellos que non acudiron a estas líneas. Entonces, parecía certamente injusto que, oye, uns se hubieran aproveitado e non tenían que volver esa pasta e outros daquela non a pidieron. Entonces, o crearon un fondo especial ahora para, con reparto criterios POS, neste caso son 12 millóns de euros para toda a provincia da Coruña, bueno, pois a nós tocanos 98.000 euros. Bueno, pois o que fan é, esos 98.000 euros xa non os transfiren, xa van reducindo a débeda. Así con todos os concellos que temos os préstamos. E aquel concello que non tiña un préstamo da Diputación, pois ten uns cartos a maiores. Pero é moi importante decir que esta línea non afecta para nada ao POS que normalmente recibe o Concello. O sea, é máis, o ano pasado tivemos un POS en cartos, creo que en números globales superior ao 22. E ainda así a finales de ano temos 30.000 a maiores para ir reducindo esa débeda. Bueno, a previsión do POS 2025 é, nestes cartos que normalmente nos dan, non só manter o que nos dan, sino máis. E a maiores estes 98.000 euros. O sea, eso non afecta, non vamos a recibir menos cartos do que viñamos recibindo. Ao contrario, recibimos isto e nos van a dar algo máis, non? Entonces, é sempre, ainda que conveñamos de débeda pública que aparece amortizar 164.000 euros, sempre aquí meteremos os cartos que a Diputación destine a isto. Este ano foron 30, o ano que ven son 98, o seguinte probablemente xa 98, porque estes 12 millóns de euros realmente non se acaban movendo. Probablemente solo 1 millón, 1,5 millón, 2 como moito, realmente se van para aqueles concellos
que nunca pediron nada, pero o resto case un capital que siga ali circulando para ir baixando a débeda que temos ese 80% dos concellos da provincia da Coruña. Por tanto, cando falamos de capítulo de débeda pública, realmente, aquí, a amortización, sacamos ter 98.000 euros, o que a amortización de préstamos de bancos e xuro de préstamos e póliza suman uns 65, 66, que ao final é algo menos, ao final do ano, ven sendo 50, 55.000 euros, e ese realmente é, digamos, o capítulo de débeda que afecta os fondos que temos, non? Que é unha débeda realmente unha amortización moi pequena para o concello que somos. Seguindo, analizando o capítulo de gastos, non vou parar en todas as partidas, son algunhas que poden resultar máis curiosas ou relevantes. No capítulo de vías públicas sí que me paro, porque, efectivamente, é unha cuestión que nós nos comprometimos nesta legislatura, pois reparar unha gran parte das nosas pistas municipales. Aquí vedes que no capítulo de mantemento de infraestructura e pavimentación se aumenta considerablemente os fondos, un capítulo importante, porque a idea é pois, ter en torno a uns 6 meses o que é unha brigada específica para ir reparando esas pistas. Pero máis que se vai incrementar ao longo do ano, porque no capítulo de investimentos, que aí aparece unha partida pequena de uns 60.000 euros, é o que digo, no post-2025, gran parte, por a idea do goberno é, gran parte do destinado a inversións, destinalo a reparación de pistas municipales, e veredes que vai ser un capítulo moi importante en canto a cifras. Despois, en sumidoiros, non aparece nada de investimentos, pero vemos ao mismo. Probablemente tamén crezca ao longo do ano algo esta cifra, porque tamén habrá un capítulo destinado a investimentos tamén de sumidoiros no pos que nos propondremos. No abastecemento de auga, sabedes que seguimos, sí que aí aparecen capítulos de inversión no abastecemento de auga, e na medida que poidamos seguiremos facendo ampliacións de auga. Logo, párome tamén no tema da recuida do lixo, porque aquí quero contrastar tamén co capítulo de ingresos, porque nos está surdindo que a veces a xente nos pregunta por esa subida en relación ao que é a taxa do lixo. Bueno, pois temos que decir que na taxa do lixo recaudamos en torno a 200.000 euros, e aí vese que o capítulo de gastos vai en torno a 330.000 euros, o sea que incluso a taxa, que isto hai que dicirlo alto e claro, a taxa cubre o 60% dos costes, hai un 40% dos costes que cubrimos con fondos propios en relación a recollida do lixo. No alumeado público tamén quero pararme, porque eu creo que é importante. O ano pasado tiñamos neste capítulo de gastos 190.000 euros, que era unha cifra pequena. Pero fixados que este ano incluso é bastante máis pequena, 143.000 euros. Non explicaremos por qué. É certo que isto pode fluctuar, pero, bueno, creo que no tema alumeado público, a pesar das críticas que recibimos no seu momento, creo que esta é unha das boas xestións que se fixeron ao largo dos anos, e esta xestión a través de ESE e que a asunción de IDAE, bueno, pois aquí están os resultados, non? Antes de toda esta inversión e de toda este movimento en relación ao alumeado público, pagamos, fai 4 ou 5 anos, pagamos 200.000 euros solo de corriente, da luz do alumeado público. Logo había que pagar maior o mantenimiento, ainda había moitas farolas que estaban mal, cando se estropeaban había que pagar a reparación das mesmas, non había as garantías e tíamos menos farolas, non? Hoxe, temos, imaginado, fai anos, non quero saber se non houveron feito estas obras e esta gestión do alumeado público que estivemos pagando ahora, estivemos pagando por encima de 300 ou 400.000 euros, non? Ahora mesmo temos un alumeado eficiente, respetuoso co medio ambiente, temos máis farolas. En este capítulo, os 143.000 euros, está incluído tamén o mantenimiento, está incluído o pago da corrente, está incluído a garantía total, isto é, se ve unha ciclogénesis e se eleva 60, 70 ou 100 farolas, a nos costanos 0 euros. 0 euros, non? E, neste caso ese, quen se ten que encargar de todo. Sí que é certo que hai un capítulo, este está no contrato, por iso pode haber esas variacións dun ano a outro, que no capítulo da corriente hai unha serie de fórmulas matemáticas que ven establecidas no contrato que se revisan anualmente conforme as subidas que poida haber no coste da enerxía. Pero, como vedes,
son cifras que, a mellor por ano, pois sube un pouco, pero a mellor non sube aos 190, a mellor sube hasta 150 ou 160. Ou non, ou se mantén, ou baixa, porque iso depende do coste da enerxía, non? Pero, ainda así, se collemos a referencia ao ano pasado, 190.000, era xa unha cifra moi boa en relación ao que é o coste de mantenimiento en relación ao alumeado público. Non mantenimiento, pago de luz, corrente, garantía, mantenimiento, etc. Ben, vedes tamén que, por cuestións técnicas, hai capítulos orzamentarios que algún desapareceu, non hai que desaparecer os cartos, senón que se introduzo noutros capítulos, como o de incendios que se reparteu por outros programas orzamentarios. Pero tamén se crea outro a maiores tamén para maior facilidade ou gestión no ámbito contable, que é o de parques e xardíns. Non quer decir que houbera uns cartos a maiores, senón que estes capítulos de económicos estaban en outras partidas, pero fais unha partida específica en relación a eso. Tamén vedes no tema do personal, ainda que está repartido ao longo de todos os capítulos de gastos, sabedes que neste ano 2024 se negociou unha modificación de RPT, alcanzouse un acordo para mellorar nas reclamacións do personal municipal, e iso tamén reflexase, obviamente, tamén no capítulo dos orzamentos do ano 2025, porque a idea é que sea efectivo desde o 1 de xaneiro do ano 2025. Entramos un capítulo creo que é fundamental, non? Que é o capítulo de servicios sociais. O esforzo que está facendo é moi importante. Aquí é onde temos o gran, chamamos así, descuadre nas contas municipais dun ano a outro. Vemos como no traballo realizados por empresas profesionais, fundamentalmente referido a dos servicios, o que é SAF, Servicio de Axuda no Fogar, e Escola Infantil Municipal, guardería, que falamos sempre, fijados que se incrementa o capítulo en máis de 250.000 euros. Pasamos de 1.082.000 euros a 1.323.000, casi 24.000 euros. Claro, que temos que o capítulo SAF pasa de 800.000 euros a 1 millón de euros. Capítulo de gardería de 180 a 230.000 euros. Estamos falando en dous servicios, andamos cerca de 200 ou 250.000 euros máis caros que no orzamento anterior. Isto sí que realmente é algo que nos afecta. Non a nós, a todos os concellos de Galicia. Dixen outro día na comisión, preguntalle a calquer alcalde de calquer partido político, vai dicir que o seu primeiro problema, ahora mismo, é todo relacionado que axuda no fogar, precisamente por estes costes absolutamente disparados. E claro, nós tamén queremos presumir, porque claro, en número de horas de dependencia habitante creo que somos dos que máis horas por habitante damos de toda Galicia, e esos son datos objetivos, pero que aquí, nos capítulos de servicios sociales, tamén somos, por lo menos da amplia comarca compostelana, os que máis cartos por habitante, e podemos demostrar, cando queiran, que destinamos a todo este capítulo de subvencións, convenios, axudas, etc. Estou falando de cartos por habitante, de acordo? Non números totales, senón o que é relacionado por habitante. Tamén saben que somos persoas que apostamos, o equipo de goberno que apostamos por os servicios de concepción, educación, etc. Por iso falaba de que para nosas persoas é o primeiro máis importante, non? E, obviamente, ao final, o capítulo de gastos correntes e servicios se nos dispara enormemente. É claro que afecta a outros capítulos, como pode ser de inversións, obviamente. Fai 10 anos non se metían 300.000 euros de fondos propios en dependencia. Claro, aí tiñas un margen moi grande para facer inversións. Pero hoxe en día hai que metelo sí ou sí. Ou polo menos é o que pensa o equipo de goberno. Iso afecta o capítulo de inversións? Obviamente, non nos vamos a engañar. Entón, claro, estamos nos orzamentos que estes gastos correntes, bens e servicios vanse a casi un 58% do orzamento, non? En capítulo de inversións, ainda que estamos un 10%, pois intentaremos acabar o ano pois en torno a un 15, entre un 15 e un 20%. Pero ideal sería estar nun 30% de inversión. Home, claro que sí, claro que sí. Pero a realidade é a que temos, non? Despois, capítulo de fomento do emprego. É certo que aquí quedan partidas, como a Risga ou Prol, que tan pronto nos concedan, incorporarase capítulo de ingresos, capítulo de gastos. Aquí volvemos a repetir. Isto fará que o orzamento xeral ao final do ano pois medre. Pero tamén temos que recordar que no tema de fomento do emprego
vamos a dar unha cifra, a cifra de paro no mes de novembro en Vedra é dun 5,73%, que é casi o paro estructural. Nos centros de saúde, vedes aí que aparece no capítulo de investimentos, tal como falei outro día, 100.000 euros. Non é que se vai a invertir 100.000 euros, vais a invertir, isto é o 20% que se vai a invertir. Puñemos a parte que nos corresponde a nós, no momento en que a Xunta aporte o seu 30% e incorporase o orzamento, se é que somos nós quen temos que adjudicar a obra, que probablemente sea así. Estamos falando dunha obra que vai a estar rondando ou superando os 500.000 euros. Entón, a nosa obligación é contabilizar a parte nosa, ese 20%, os 100.000 euros que é o que aparece no capítulo do Centro de Saúde. Pero xa adiantamos que a inversión rondará os 500.000 euros. Despois, bueno, hai unha serie de capítulos que manter todo o que temos, incluso algúns subir algo, pois é que seguimos apostando, como ben saben vostedes, por educación, por cultura, por deporte, etc. E que pasa no capítulo de ingresos? Bueno, pois tamén hai algunha novedad. Algunha novedad, obviamente, algunha que non é de un plato de bo gusto para o equipo de goberno, porque subir algún imposto pois non gusta, porque é algo que a xente lle fastidia, como a todo o mundo, como parece lógico, pero obviamente non tuvemos máis remedio que subir, como ben sabe, nos plenos anteriores o tema do IBI. Obviamente, iso tamén se refleja no capítulo de ingresos. Tamén temos que nas transferencias correntes do Estado, o que é no PIE, na participación de ingresos do Estado, temos unha baixada. Temos unha baixada correspondente ao baixar de 5.000 habitantes. Baixar de 5.000 habitantes, ainda que as liquidacións van a 2 anos vista, no que son os anticipos, sí que é certo que se contan eses anticipos como que somos un concello de menos de 5.000 habitantes a partir de xaneiro de 2025. Por tanto, neses anticipos van a vir menos cartos dos que viñan agora. Os cálculos están aí aportados, en que nós calculamos que eso pode ser unha baixada de uns 130 a 140.000 euros. É certo que aquí se compensa un pouco polas liquidacións positivas que están previstas no ano 2023 e ca subida dos anticipos que nos comunicaron que habrá tamén este ano. Aínda así, disminúyese nese capítulo pois cerca de 80 ou 90.000 euros, o cal, como ven vostedes, non só poñemos o bo, senón que poñemos o malo, o sea, cando vai haber menos ingresos tamén o poñemos. E este era, basicamente, o diferencial que tiñamos entre un ano e outro que nos dificultaba, non? Simplemente manter o que tiñamos entre o 24 e o 25 un diferencial de 300.000 euros. Entre o que sube SAF, que sube Guardería, o que baixamos dos ingresos do Estado, entonces, nin queríamos cargar todo eso en novos impostos. A subida do IBI só representa 100.000, 110.000, 120.000, non recordo exactamente, pero por aí, xa un tercio. O resto vai de asustar en capítulos de gastos onde a xente non o note. Hai moitos capítulos de gastos que se foron asustando e aforrando, como digo, para que a xente non note, entre eles, por exemplo, o capítulo enerxético, e, obviamente, pelexando por máis financiación de outras entidades, como pode ser Xunta ou Diputación. Bueno, pois, como digo, quédanos unha última parte que a min é, obviamente, a que nos hubiera gustado que fora moito mellor, que é o capítulo de investimentos, non? Investimentos que, ainda así, están en torno aos 600.000 euros, 576.000 euros, sabendo que ao final de ano probablemente superemos 1 millón de euros en inversións, non? Por qué? Pois, mira, aquí faltan, como dixen antes, todo o capítulo pós-25 que vai en inversión. Todos falamos de pistas e algunha alcantarillada, etc. Falta, non está incluído aquí. Algo que levaremos ao presuposto, ao pleno de xaneiro, non? Entón, iso vai incrementar o capítulo de inversións. E iso con independencia daquelas inversións que se van facer no Concello que non constan aquí. Por qué? Porque son directamente financiadas 100% pola administración correspondente. Hai unha que se vai empezar agora a pasar a volta de Nadal e que afecta a educación, que é unha inversión de máis de 400.000 euros no CEIP Ortigueira.
Claro, iso non consta no capítulo, pero é unha inversión que se vai facer nun colexio aquí e que se vai facer xa neste ano 2025, non? Como pode vir algunha tamén da Diputación financiada ao 100%, non? Bueno, pois esas non constan no capítulo de investimentos, pero son inversións que se fan aquí. A pesar deso, como dixen antes, ten que ser un objetivo intentar subir o porcentaje de investimento dentro do orzamento. Pero nese afán de proteger as persoas, nesa subida desmesurada dos costes na prestación dos servicios ás persoas, tamén nos dificulta moito, como digo, como dificulta a moitos outros concellos. En calquer caso, bueno, son uns orzamentos equilibrados, son uns orzamentos realistas, como digo, que protexen a persona, que mantemos, que é fundamental, todos os servicios e todas as axudas, e que tentaremos que ao final de ano o capítulo de inversións crezca, cando menos o doble do que está aquí orzamentado. Bueno, obviamente nada, votaremos que non. Bueno, a ustedes eso de subir impuestos non lle gusta, pero subiron todos, deben de ser unos rosos. Vamos a votar que non, un percorrido así, solamente por encima. É máis do mesmo que levamos aguantando 12 anos. Temos alguna parroquia de Vedra que está a escasos 5 km do casco urbano de Compostela, o Concello está como a 17 km, temos un pexón nefasto, un sistema de transportes patético, un centro de saúde en ruínas. Recentemente vostedes decidiu cargarse a mini residencia excepcional no centro de día, reformando o proxecto original para meterlo nun galpón, para isto tampouco destinan un duro. Non dedica un euro a paliar o desastre do pexón, que xa prometeu 2 veces cambiálo e varias veces modificalo, me imagino que neste último programa electoral tamén. Mentras tanto, os veciños marchan, acabo de decirlo a vostede, finalmente xa o conseguín, son uns de 5.000. Para o ano que ven, cando non estean os argentinos e os mexicanos, eses virtuales que temos, xa veremos se chegamos a 4.500. As empresas marchan, podo dicir unhas cuantas, algunha delas se largou a boqueixón por non velo a vostede personalmente, me imagino que sabe o caso. O polígono industrial esmorece, dende que meteu vostede a mao vai a cousa de mal en pior, as súas cousas e os seus delirios. A última é que intenta que os propietarios vendan regalando algo que valeu casi 21 euros desenvolvelo. Iso na miña casa é unha estafa legal, pero bueno. Non sei moi ben se traballa polo ben do polígono, para que empresa traballan, a verdad que é unha cuestión un pouco extraña. Teñan en conta que, miren, de Vedra todos conhecemos veciños que marcharon a estrada sube de habitantes. É máis rentable vivir na estrada, bueno, hombre, temos aí un que vive na estrada e pollo de contar, pero dá igual, ao final é máis rentable vivir na estrada e traballar en Santiago que vivir en Vedra e traballar en Santiago. É que se chega antes dende Arzúa a Santiago que dende Vedra a Santiago en transporte público. Chégase antes, o sea, eso tería que replantearse se o seu cacareado sistema de transportes, o plan de transportes é rentable para o Concello. Non temos un plan director de estradas. Vostede inverte así, dependendo do vento que lle chega, ou onde lle chaman os amigos, están toca a Picón e a San Miguel, en fin, as cousas son así un pouco. Xa non vamos, xa fai tempo que vostede esqueceuse do sistema de depuración de Vedra, está rematando o pouco que queda xa por surtir as depuradoras que temos, co cual o Concello xa o anda dicindo por aí que non hai máis posibilidade e que onde non hai, además é imposible. Bueno, pois temos un Concello no que temos que non temos dereito a un sistema de sumidos e depuración como teñen os outros concellos veciños, tampouco pasa nada. Sobre o tema do lixo, isto xa é o delirio, vamos. Solamente un inciso. Outro día estiven escuitando un vídeo que rula por aí de vostede en un destes saraos que fixo por aí, non sei, cos seus, onde o levaron de florero. A mí me parece moi ben o seu sentido do ridículo, pero mire, vostede afirmaba, Vedra é un concello que ten 5.000 habitantes. Falso. Decía, non existe ningún núcleo urbano. Mira, despois de 12 anos ou 13 anos de alcalde, léase o pexón. Fágame o favor, léase o pexón. E resulta que reciclamos o 95% da materia orgánica mediante compostaxe. Xa cando escuiten eso, dixen, boa, petén, dixen, eu non vivo en Vedra, vivo en outro concello. Obviamente, Vedra é especial. Reciclamos o 95% gracias a reciclaxe e composteros, non sei como chama, Vedra, kilómetro cero. Bueno,
A verdad que a conta disto montamos uns cachondeos na taberna criminais. Pero, bueno, se vostede quere e o seu sentido de ridículo o permite, siga. O sea, que nos levamos 3 anos reciclando 95, non calquera cifra, 95% da materia orgánica. E incrementamos nos 3 últimos anos 77.000 euros o consumo na recolla de lixos. Pues vamos, se non chegamos a reciclar o 95%, podíamos abandonarnos a lo loco, vamos. Bueno, xa casi é unha broma. Sobre o tema dos consumos dos SAF, pero vostede que pretende? Se é o Concello que leva construindo 13 anos. É unha cuestión biolóxica, a xente nova marcha, e os veciños nos facemos cada vez maiores, todos vamos a pasar por aí. Pero, que quere? Se é o que ten vostede, é o que leva facendo 13 anos. Non espere outra cousa. De feito, son os mellores cartos invertidos no Concello. Deixe de decir que sube o IBI por culpa do SAF, porque é que senta realmente mal. E sobre o centro de saúde, pois mire, xa casi parece un cachondeo, no orzamento da Xunta deste ano non aparece a partida para Vedra, pero aparece para outros concellos. Non aparece a partida para Vedra. En outros concellos sí que aparece unha partida para o centro de saúde. Para Vedra, non. Sobre o tema da promoción de cultura e turismo, pois, bueno, despois desas sinerxias que hai entre vostedes e o GDR Terras de Compostela, pois mire, que yo diría? Me soa todo a latrocinio, como mínimo. Non hai unha partida, por exemplo, que yo levamos dicindo de forma suave dende os últimos anos para solucionar o tema da Uralita e os asbestos na nave da DIF, onde celebran un montón de actos públicos que hai unha directiva europea que o proíbe expresamente. Teñen vostedes que retiralo cando seña. Son os seus fillos os que tocan ali, os fillos dos seus amigos. Iso é unha barbaridade, pero así. É unha auténtica barbaridade. Non hai unha partida para mirar. Eu non sei moi ben como anda ese tema. Non sei como son os campos, como é o céspede artificial dos campos de fútbol, pero creo que hai un problemón con eso, que hai que retiralos ou non. En fin, non, é unha auténtica catástrofe, con un orzamento que se vai incrementar a 7 millóns de euros. Por suposto que non lle votaremos. É un despropósito máis do mesmo. Me parece moi ben se me vai a contar o conto de sempre que serán tan malos e sempre lle votan, pois moi ben. Eu vivo aquí, me parece un auténtico despropósito. Levo 7 anos tendo que ir a buscar os meus fillos ao P3 Boqueixón, porque non son capaz de que suban nin ele, nin os seus fillos, nin os de ningún dos que estamos aquí. E se lle parece ben, pois perfecto. A mí me parece mal. E os orzamentos técnicamente son impecables, pero sí que votamos de menos unha iniciativa política que non simplemente sexa unha continuidade de anos anteriores. Vedra e os seus veciños precisan darlle resposta ás súas necesidades. Vostede decía que o seu equipo de goberno prioriza as persoas, o cal nos parece perfecto, xenial e maravilloso, pero esas persoas tamén precisan dun centro de saúde que levamos 2 anos, no orzamento do 2023 quedaron 200.000 euros que ao final de ano se retiraron desa partida, no do 2024 pasou exactamente o mesmo, e agora prométenos que vai haber un arranxo no 2025. Eu se yo dixen noutro pleno, teño as miñas dúbidas, se me equivoco rectificarei, pero teño moitas dúbidas. O abastecemento, o saneamento son necesidades básicas e seguennos chegando a contagotas. É moi triste que esas persoas para as que vostedes din que gobernan teñamos que beber auga embotellada porque non temos auga de traída, porque non chegou ás nosas casas. Na campaña electoral prometeron a bombo e platillo unha mini residencia e un centro de día, e tuvemos que ir escoitar a Boqueixón que Vedra non o facía porque non tiña cartos. Esas persoas tamén precisan unha mini residencia. O SAF entendemos que é super necesario, pero igual, se tiveramos unha mini residencia, se tiveramos un centro de día, esas horas do SAF igual baixaban algo. E os veciños igual nos solucionaban máis os problemas que temos na nosa casa. A día de hoxe, vivir en Vedra e conciliar cunha persoa maior dependente, dígolle, señor alcalde, que é moi complicado. Temos que desplazarnos a concellos como Santiago,
Boqueixón neste momento non lle importa non ter mini residencia. Boqueixón ten unha residencia en Codeso, ten casas do maior e soluciona o seu problema. Pero nós non temos nada. Temos un proxecto dun local que xa era noso, que agora imos compartir con Boqueixón para facer un suposto centro de día. A estas alturas, e coa poboación envellecida que ten Vedra, precisamos algo máis. Para poder vivir en Vedra precisamos algo máis. É injusto para os nosos veciños que volvan pagar subidas de taxas e eses cartos se vayan a destinar a débeda xa existente, que non vayan a haber unha mellora. Sí que é de louvanza a cultura, o deporte de Vedra, do cal estamos moi orgullosos, pero neste momento Vedra non só vive de cultura e de deporte. Precisamos algo máis. No orzamento do ano pasado quedaba un superávit de 100.000 euros ca promesa de reducir o remanente negativo. Nos orzamentos deste ano xa non hai esa opción. Si se vai a reducir o da Deputación, pero entendo que os 100.000 euros aos que se referían o ano pasado non era o da Diputación, era o remanente negativo dos orzamentos do Concello propios. Entonces, ante esta situación, o noso grupo votará en contra. Ben, empezando por último, por Begoña, polo PSOE, pero as matizacións. Xa empezando por isto, non? O remanente negativo veremos se disminuiu ou non cando tiramos a liquidación do orzamento 2024. Os orzamentos son presupuestos. Presupós que vas a ter estes ingresos, presupós que vas a ter estes gastos, presupós que vas a facer estas obras e presupós que vas a dar estas axudas. Ao final de ano onde se ve a ejecución deses orzamentos, que podes cumplir, que non, que pasou, que mal, que ahora pasa para outro ano, etc. E aí é onde vamos a ver se fomos capaces de reducir o remanente negativo ou non. Ese objetivo sempre vai estar presente, obviamente, porque, como decimos, non hai que ser unha barbaridade, pero así afecta basicamente o que é a liquidez do Concello. Pero, bueno, de eso, supoño que no mes de marzo habría onde podremos ver se o remanente en relación ao 2024 baixou ou non baixou. Como dixen antes, nós non somos persoas que nos guste tocar os impuestos, creemos que os esforzos teñen que ser repartidos. De feito, fixen fincapé no tema da basura porque ben vedes ahora mesmo que están todos os concellos, todos, de toda España e toda Galicia, falando do tasazo da basura. Todos, gobernados por calquera. E falando de cifras moi cuantiosas. Nós estamos falando de que, a pesar da subida, só cubrimos 60% e non temos pensado tocar. Pero, obviamente, non temos pensado tocar porque o que falamos, queremos que o esforzo ten que ser repartido. E non nos gusta que a xente, subidas de impostos, porque ao final a xente tamén lle suben de forma indirecta a ter que comprar un supermercado, pagar tamén un determinado servicio, etc. Entón, por iso falamos de que ten que ser un esforzo repartido. Pero é absolutamente necesario, pois senón isto é absolutamente insostenible. Pois tamén nos facemos o esforzo de moitas partidas, tuvemos que reducir 100.000 euros de moitas cousas, que a xente, en principio, entendemos que non vai afectar o normal funcionamento do Concello, intentando, por todos os medios, baixar 100 euros aquí, 500 aquí, 700 aquí, etc. E maior financiación por parte de outras administracións. Despois, cando falamos, xa me centro no tema das persoas, en xeral, a ver, eu creo que o centro de saúde, a mí pareceme ben que seas escéptica e dime, eu cando vexa, farei. E eu estou convencida que o veremos, que o faremos, que o veremos, e que ti, a máis, diralo aquí. Fou non sei. Non sei, pero ti... Pero de eso estou convencido. E, a ver, en principio, salvo que haxa moitas dificultades técnicas, porque sabes que é unha obra moi específica, porque temos un gran problema da prestación, con unha obra grande, e a prestación
da asistencia sanitaria, pero en principio todo apunta a que non vai haber ningún problema. Que creo que dixo Fogo, que non aparecen nos orzamentos da Xunta. Nos orzamentos da Xunta do ano 2025 non aparecen moitas obras que se van facer este ano por parte da Xunta. Moitas. Como aparecen tamén nos orzamentos do Concello, etc. O sea, vostedes saben perfectamente que hai moitos capítulos, e máis na Xunta, moitas obras que van por debaixo de 1 millón de euros, moitas delas nin aparecen. E si realmente se fan. Entón, un non ten que ver para facer obra do centro de saúde se aparecen os orzamentos ou non. E máis, hai moitas obras que aparecen nos orzamentos e pasan 1 ano, 2, 3, 4 e non se fan. Un capítulo de educación, un capítulo de pistas, un capítulo sanitario, etc. E non se fan. E outras moitas non aparecen, si se fan. Entón, por tanto, ese argumento é un pouco pobre pola súa parte. Perseguindo co SOE, con Begoña, bueno, falábame de saneamento, que é máis complicado, e abastecemento. A ver, eu creo que abastecemento fixemos, de logo este equipo de goberno, fixemos un esforzo moi grande. Un día, aproveitando isto, daremos as cifras. Fixemos un esforzo moi grande. Hoxe debemos chegar ao 60%, superar un 60% de población de Bera que pode acceder ao abastecemento, cando chegamos nin o 10% podía acceder. E vamos a seguir facendo un esforzo importante de abastecemento, porque, efectivamente, creemos que ahora mesmo é unha das preocupacións máis grandes que ten a veciñaza, non? O sea, porque, oye, ao fin e ao cabo, o saneamento, pois, de unha outra maneira, pois, podemos buscar solucións. Pero que é abastecemento? Personas que non teñen agua potable, personas que non teñen as aguas, que moito ferro, etc. E aí sí que nos preocupa, e por iso seguimos todos os anos invertindo. Efectivamente, pero creo que aí podemos demostrar con datos objetivos que fixemos un esforzo moi grande e vamos a seguir facendo un esforzo moi grande. Tamén é curioso unha cousa, moitos sitios que nos piden, despois resulta que facemos un esforzo de levar agua ali e de 20 viviendas acaban conectándose 2. Cando os 20 veciños viñeron a rompernos a cabeza aquí. Iso tamén ocorre, tamén temos que dicilo neste salón de plenos. E despois, obviamente, estamos de acordo que eu non creo que un centro de día baixe as horas de SAF, pero poden non incrementalas, que xa é bastante. Poden non incrementalas, que é bastante xa. E iso é un objetivo que poñelo, de logo, facer a obra de rehabilitación, que xa vos dixen que son 660 e pico mil euros, casi 700.000, bueno, o objetivo de legislatura que son 2 anos e medio, e queremos, estamos convencidos que lo vamos a facer. Bueno, xa falando do que decía o BNG, vamos a empezar tamén polo final, a parte de calificarnos como, eu non xa non vou argumentar si hai, bueno, como somos uns outros, pero, home, tamén cada vez utiliza un término cada vez máis catastrófico, porque xa falou de catástrofe continuamente, home. Tamén, vostede tamén pode variar os calificativos e argumentos. Mire, falaba da nova estación, pois mira, sí, estamos pelexando polo tema de terminar de rehabilitar a nova estación. Ten as súas dificultades técnicas, jurídicas, pero é algo que temos un proxecto e tamén xa fomos a Xunta a solicitar a súa correspondente para terminar facer a mesma. Pero, como digo, nós, como somos prudentes, e realistas, cando teñamos a confirmación, pois traerémola aquí ou aos orzamentos. Pero, mentras tanto, a nosa tarefa é pelexar por elas. Logo me falaba vostede dunha charla que din eu un sitio e tal. Mire, pois escoite ben a charla, porque eu cando falei do objetivo que temos, da campaña que temos de kilómetro cero, falei de que temos un objetivo, non que estamos facendo, que temos un objetivo de que alcanzar, temos o objetivo de alcanzar que se recicla a materia orgánica no 95% das nosas viviendas. De acordo? Hoxe temos, Enrique, cantos temos repartidos xa composteiros? 600 ou 500 e pico. Dicen 600. Enrique, que dicen 600, home. Vale, dicen 600. Enrique ten que comprar un audífono. Dicen 600. Bueno, pero que estamos en torno aos 500, non? Mais ou menos, sí. Bueno,
Bueno, nós, simplemente para aclarar, porque non diga usted cousa na miña boca que non dixen. E o que dixen é que o objetivo é, nos próximos anos, chegar ao 95% de reciclarse a materia orgánica a través dos composteiros nas vivendas. E ese é o objetivo que temos e que nos plantexamos, non? Que eso logremos baixar o lixo? Pois é complicado. É complicado porque tamén cada vez a xente recicla máis aquí, recicla mellor, pero eso está generando, pois, con contenedores de papel, por exemplo, antes que se enchían cada 15 ou 20 días, ahora, cada semana, están cheos. E hai moito Amazon, e hai moita historia, e iso genera tamén moito máis kilos. As cousas como son, é dicir, o aforro moitas veces está en non incrementar os costes do que nos está costando, valga a redundancia, o tema do lixo, non? Pero mire, vostede falaba, xa o centro de día xa falamos, bueno, ao nombrar o polígono industrial, cando lle interesa di que é privado, cando lle interesa botarnos a culpa a nós. Bueno, eso xa vai vostede ao tema cada vez que fala do polígono industrial. E créame que nós o que estamos é, primeiro, que no polígono, ao final, acabe sendo para adiante, é que os veciños que teñen os cartos invertidos aí, bueno, pois buscarlle unha solución. E sempre da man deles, obviamente. Pero mire, falábame vostede, levan que a mesma cantinela, pero 12 anos, as empresas marchan, os veciños marchan, bueno, quizá debía haber xa 3.000 habitantes, non? Porque marchan, todos os anos marchan un montón deles, etc. Mira, o problema da población ahora xa non é que marcha, seamos claros. Se ustedes queren ver outras cousas, podemos ver outras cousas. O problema poblacional en Galicia, en España e Europa é outro. Se o queremos ver. De acordo? Entonces, dixen outro día, non sei se ve unha estadística que saliu na Voz de Galicia moi curiosa de alumnos de infantil e primaria. Alumnos de infantil e primaria, evolución entre 2018 e 2024, matrículas. Resulta que as matrículas en Vedra creceron. A infantil e primaria son os pequeniños de todo, os rapaces. Creceron. Resulta que en Ames e Teo baixaron. Oiga, pero por que crece a población Ames e Teo? Por as bolsas de migración. Está claro. As bolsas de migración van a donde van. E as grandes bolsas de viviendas, etc. Pero falaba usted da Estrada. Oiga, colla os datos da Estrada, población do ano 2011 e población do ano 2024. Colla, mire ahora en internet. Míreme se subeu ou baixou. Baixou máis de 1.000 habitantes, a Estrada. E que en día Estrada, Buguixón, Touro, bueno, prácticamente todos os concellos de Galicia. Que concellos suben? Bueno, pois aqueles que concentran unhas zonas urbanas, estamos falando do Milladoiro, aquí non temos un Milladoiro, de acordo? Pero a Estrada ten unha zona urbana, incluso baixou, non? Tendo precios, además de vivenda, moito máis baratos que en outros sitios. Por tanto, o problema da población é un pouco máis complexo que vostedes plantexan aquí. E cando nos apostamos por políticas de conciliación, apostamos precisamente para fixar as familias aquí. Vostede fala do Pesón, sabe perfectamente o problema do Pesón é que a xente quer emplear núcleos rurales e tal como está configurado na lei do suelo de Galicia, é imposible. Se usted un día goberna e quere leválo, pois adiante, vai pasar con Boquixón, que aparte que o tiraron abaixo, ahora ten un problema, porque os queren tirar para adiante a configuración dos núcleos rurales conforme a lei do suelo é reducir os núcleos rurales. Pois están quietos. Esa é a realidade. Podemos falar do que quera, pero esa é a realidade. E aparte de outros problemas, non? Hoxe en día facer unha casa costa o que costa. Aquí xa houve licencias que viñeron a pedir e renunciaron por os costes da construcción. Xa non é unha persoa, unha familia que non tiña leira ou non podía facer a casa, non, aquí presentou o proxecto e renunciou. E non fai moito. Unha polo menos, ou dúas. Entonces, se un día facemos un debate da población, etc., dos problemas, eu creo que mantuvemos bastante ben o nivel da población. E gracias non só ao traballo do Concello, aquí ao traballo de moitísimas, por iso apoiamos a cultura, o deporte, a educación, etc., porque aquí hai moitísimas asociacións que fai que haxa bastante máis conciliación do que vostede di que hai. E gracias ao esforzo de todo o mundo. E fálame do transporte. Mira, alegro-me que outro día unha familia de San Xulián, por certo, a parroquia máis poblada do Concello, dixo, joder, ora, a verdade é que estamos ben conectados con Santiago, porque, bueno,
Dito por unha familia, eu non lle fui a vender nada, dito por unha familia. No, perdona, en máis sitio. E moitas veces, vamos a ver, se ti queres un autobús que hai 15 minutos é imposible. Vale, eso é imposible. Se ti negas, todo é mellorable, por supuesto, toda nesta vida é mellorable, pero negar que temos un transporte moito mellor do que tiñamos, cando os propios vecinos están dicindo que anda o autobús pequeno de Soane circulando polas pistas continuamente, negar eso non é realista, por non dicir outra cosa. Despois nos pode coincidir ben os horarios ou non, etc. Por iso nos pasa a todos. Ou se todo o mundo, tanto estudiando como traballando, ten horarios diferentes. Se por a xente fora, tienes que ter autobús hasta 1 da mañán. Pero non podes, é imposible, é absolutamente inviable. E no corredor nacional 525, e pois, se queres, falemos de experiencias personales. Tamén miñas fillas tamén moitas veces son moi cómodas, sí. No, bueno, pero hai... Todos son moi cómodos, pero temos un sistema de transporte macano e todos vamos a ofrecer soluciones. No, bueno, se queres entender ben, se non pasa nada. Vale, bien, perfecto. Vale, o que é empírico, o que é empírico é que as líneas e as frecuencias subiron un 300%. Eso é empírico e objetivo. Bueno, vale. Bueno, pois, como digo, evidentemente, se ustedes gobernaran, pois farían un orzamento de outra maneira, pois evidentemente non van votar este, bueno, pois esperemos a que ustedes gobernen para que nos presenten os seus orzamentos. Solamente para terminar xa. Vostedes leva 4 anos ou 5, xa non sei canto, falando do centro de saúde, que quere que fagamos? Que lle creamos esta vez, e por que esta vez sí e as últimas 4 veces non? Sobre o abastecemento, hombre, levan 13 anos gobernando, é que se non chegan a facer eso, o seu sería enterros e cuchipandas, é que non había máis que sarados e enterros na súa vida. Menos mal que fixeron algo, menos mal. E sobre a súa forma de expresarse en público, escóitese, porque a nos perfecto de que nos pasamos o pipa na taberna, pero vamos, escóitese. E, bueno, xa, non sei. A ver, sobre a estrada, noticia da Voz de Galicia, acabo de buscarlo porque xa me sorprendía con esas afirmacións, a estrada aumenta de población por primeira vez en 20 anos. De 2024, claro, que perderon población, son os únicos que son dos poucos que suben a Costa de Vedra, entre outras cousas, porque vamos a ver, Carlos, de verdad que ti non coñeces a ninguén que marchou de Vedra para a estrada, de verdad que non o coñeces. Eu coñezo decenas de persoas que marcharon de Vedra para a estrada traballando en Santiago. Eso ten que ser, obviamente, porque o sistema de transporte de Vedra funciona moi ben. Non hai outra explicación. Carlos, pero de verdad que ti non coñeces a ninguén que marchara a vivir a estrada? Hostia, é que entonces tes un problemón, A xente marcha, se ti non o sabes, tes un problema. Sobre o problema do pexón, o problema é teu, soamente teu. Cando puideches mudalo, non o mudaches. Non quixeches, eu manderche a versión beta da lei, nunca quixeches facelo. E logo prometeches modificalo e non o fixeches, Carlos. Bueno, xa sei, así é falso, absolutamente falso, tanto como prometeche non sei cantas veces nos teus programas electorais. Pero, bueno, coméntallo por aí a xente, dille que é falso, a ver se xo cree. E sí, efectivamente, ganas as elecciones. E que máis? Bueno, e nada máis, é dicir, decir que o sistema de transporte público deberá funcionar, pois, bueno, pues está moi bien para ti, os teus, obviamente, non funciona. Sorte que tes que quen te vota ten por encima de 65 anos e non o necesita, claro, por algo a xente marcha. Sin máis, da igual. A ver, queres dicir algo? Mira, primeiro, o tema do pexón, esa está ben. Esa modificación da lei é do ano 2010. Nós non gobernamos aquí no 2010. Do ano 2010. E iso non mudou na lei do suelo de 2015. Non mudou. E cando queres, traes arquitectos e abogados e discutímoslo aquí. Si queres. Usted lea... Sí, trae os programas electorales, tráenos.
Primeiro. E segundo, estamos facendo modificacións naquilo que pensamos que podemos mellorar. De acordo? Vale, ahora estou falando eu. Vale. Creo que teño o privilegio, por lo menos, de acabar a discusións. Despois, mira, no tema da estrada, claro que conozco xente que marchou, pero conozco xente que marchou non tiña nada que ver, nin por o tema de transporte, nin por outras cousas, De acordo? Porque, según ti, todos que marcharon aquí por o transporte. Non, mira, a xente cando marcha por moitos motivos. E cando volve tamén volve por moitos motivos. De acordo? Entón, aquí non hai un motivo único. O tío non conoce xente que marchou por moitos motivos diferentes a calquera que poden estar nas mans dun equipo de goberno. E con iso non estamos dicindo que nós fagamos todo ben, ni moito menos, ni moito menos. Ni que non hai cousas moito mellorables, por supuesto. Por supuesto. E que o transporte pode ser mellorable? Por supuesto, pode ser mellorable. E que habrá que darlle unha volta para ver que frecuencias e que horarios e que encaixes pode ter? Por supuesto. Ora, negar que subiron unha barbaridade as frecuencias e as líneas, iso sí que, porque son datos objetivos. Ora, que hai cosas mellorables? Sempre. Sempre. Entendes? Pero a veces o que é mellorar no transporte, e vou dicir eu, na Nacional 195 non son as líneas horas que hai agora. É simplemente que paren nas paradas. Porque a mellor está a línea e a frecuencia, pero o autobús non para, porque vai cheo. Eso sí que hai que mellorarlo, por exemplo. Entende? É onde a mellor miña filla quedou en terra, que é do que se está reclamando. Por exemplo. Ese que son cousas que afectan. De acordo? E no transporte tamén temos un traballo importante e é responsabilidade nosa tamén convencer e educar a xente de que cambie os seus hábitos. Isto decía outro día unha familia que me decía outro día en San Julián, isto lle hora de cinllo, porque efectivamente les adaptaronse un pouco aos horarios e líneas que había, e deixamos de utilizar o coche para ir a Santiago. Que hai parroquias que non poden facer eso? Obviamente. Temos unha configuración, cando eu nesa charla falaba que non temos un núcleo urbano, é que non o temos, non temos aquí un sitio como Bandeira, ou mismamente Leste, non hai un sitio que concentra un montón de población, senón que as casas están todas dispersas. E hai 50.000 líneas. Que problemas hai moitas veces co tempo que leva o autobús escolar? Algún rapaz a que horas ten que levantar para meterse no autobús escolar? Para chegar a Vedra? Que o seu pai levara en coche na mitad do tempo? Pois temos unha configuración territorial como a que temos. E iso evidentemente dificulta. E tamén todos queremos ter unha parada a 100 metros. Bueno, pois iso é complicado. En fin, está claro que temos visións contrapostas. Bueno, nada, eu animo a que siga intentando e ver se un día podemos ver os orzamentos feitos por vostede. Bueno, pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Pois aprobase con 8 votos a favor do BP, 5 votos en contra, 3 do BNG e 2 do PSD-PSOE. Pasamos ao cuarto punto, que é contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Había unha de Yolanda, cando se abriu o local de San Mede para o uso que se pretendía dar. Bueno, aí, vamos a ver, aí, o seguinte paso, que creemos que é o fundamental, de feito xa deixamos unha pequena partida orzamentaria para adquirir material para poñer en funcionamento, pero antes entendemos que o mellor é ter un asunto sanitario con aquela xente que non mostrou interese, estes agricultores que realmente o queren utilizar, para determinar un protocolo de uso con eles e ademais ver exactamente que mesmos que material é o que precisan para poder empezar con el. E a idea é, neste mes de xaneiro, facer esa xuntanza e a partir de aí poñelo en marcha o máis pronto posible. Eu creo que con eles son os que mellor nos poden tamén ensinar a nós non só o que despois ali o que faltaría por complementar, sino, como digo, hai que determinar un protocolo de uso do local.
Despois, respecto á Escola de San Xián, pregunta cando se vai colocar o material do patio escola. Imagino que isto fa referencia ao parque infantil, vamos. Bueno, en principio os elementos xa están colocados, na medida que se poida, o que están previstos no proxecto. Ora, só queda asariñado un pouco para que poidan empezarse a utilizar. Tamén intentaremos que sea o máis pronto posible e a máis o tempo permite. Bien, despois Begoña, preguntabas en que fase está o da senda peonil que xa facer en Outeiro, en Vilanova, imagino que é o do Camiño de Santiago. Bueno, pois aí, estivemos en contacto xa ca propietaria da parcela. En principio, a voluntade prácticamente está cerrado un acordo para adquirir, aí sabes que o que se trata de poder adquirir, e a máis a lei permite, porque para unha infraestructura pública poder, en que sea rústico, segregar o pedazo que non fai falta para unir o que a vía. En principio, aí xa un acordo con esta persona, agora hai que protocolizalo, e entón volvemos a reunirnos cas minas fundamentalmente, que con que adquirimos o compromiso de que eles invertirán gran parte do material, personal, etc., para poder facer. Xa se non sabe o que falamos coincide un tramo, estamos de 200 metros, que é 200 metros? 200 largos, do Camiño de Santiago, donde os peregrinos teñen que ir camiñando por onde suben e baixan todos os camiños para as minas, e é un tramo peligroso. Entón, aí a única maneira é... Sí, por eso. Aí a única maneira é conseguir ese pedazo, que prácticamente está cerrado, e facer aí unha obra ainda xeitosiña, porque facer un muro de contención, un paso seguro para os peregrinos, e é necesario para os peregrinos e para a parroquia, porque a máis conecta co camiño que baixa despois hacia Santa Cruz, etc. En principio vai por o máis difícil. Por hora temos, queda tamén a parte importante económica, pero esperemos convencer as minas para que... É que eso, claro, o sea... Pero, neste caso, e a máis son noticias recentes, quer dizer, isto foi neste mes de decembro case, que eu estuve con Laura, a propietaria, falando e mandándome correos. En principio, está o tema prácticamente cerrado. Despois falabas da pista de Sobredo, esa adjudicouse a Táboa de Ramos, ora, unha vez adjudicada, tan pronto o poidan. Me imagino que o tempo tamén influirá moito no momento en que poidan ir a arreglar esa pista en Sobredo. Despois falábame da pista que vai dos Muiños, e a Rasoi, que vamos facer nós. Aí, desgraciadamente, non pudemos arreglar ahora antes de meternos nestas datas, xa con este frío, este tempo, etc. Desgraciadamente, probablemente hasta marzo ou abril non vamos a poder arranxarlo. Obviamente, cando empece o tempo e podamos, con estabilidade, falamos 6 meses, arranxar estas que quedaron, que foron pouquiñas, pero quedaron 2 ou 3, van a ser as primeiras que fagamos, antes de empezar, digamos, co resto. De acordo? Para que me entendan, no momento en que a brigada se poña a facer estas reparacións ben, pois esas serán as primeiras que se fagan. Pois o calculo marzo, abril, que pode ser o momento en que podamos facela. Respecto da limpieza das pistas do monte, aí deixolle a Enrique, falabas de quedaron sin limpar o ano pasado, si van a quedar este ano tamén sin limpar. A volta de vacacións de Reis xa van ali outra vez, xa siguen en Vilanova. Vale, en canto ao local de San Mamede, volvo con el, porque, bueno, creo que os veciños, a parroquia en sí, tamén quere utilizar, polo menos, si hai posibilidades algunha parte de abaixo. Vale, perfecto. Despois, no tema do compostaxe, xa falando tamén do que falamos de cara aos orzamentos, cando se vai poñer composteiros nos núcleos urbanos e empresas, como vai ser esa recollida de residuos orgánicos? Porque sí que xa se falara o ano pasado e fai 2, pero aínda non se puxo ningún. Despois tamén, bueno, xa que estamos, falaba o señor alcalde de que en todos os concellos hai un aumento de gastos do lixo, tanto para os concellos, que iso é verdade, como para a veciñanza, teño que indicar
que o Concello de Santiago de Compostela, gobernado polo BNG, para fomentar a compostaxe, rebaixa as tasas para as persoas que teñan composteiros nas casas. En canto ao centro de saúde, a miña pregunta é moi simple. Xa se firmou o convenio? E despois tamén, en canto ao alumeado de Nadal, quería saber un pouco cal é o custo dese alumeado para o Concello de Vedra. E despois, por último, un rogo, máis que nada, porque outro dos grandes problemas que ten o Concello de Vedra, todos o sabemos, é a vivenda. A estrada, por exemplo, que aumenta de poboación, é moitísimo máis barato para vivir. Por eso tamén é polo que, aparte de outros moitos motivos que se falaron aquí, moitos veciños van para a estrada a vivir. Eu coñezo un caso moi cercano a min. En este caso, recordo que na anterior legislatura tuéramos, creo que un par de reunións, donde falábamos de algunhas posibles Hai aquí un pagamento a un proceso de indemnización a Rosario Canicova Castro por despido improcedente en cumplimento dunha sentencia do xulgado número 1 de Santiago de Compostela. Nada, que nos comente este caso e por que es un despido improcedente e en condicións se produce este despido improcedente. Só unha pregunta. Neste momento hai prazas vacantes na escola infantil? Bueno, pois, olha, dadas as datas, primeiro, felicitarvos a todos o Nadal, que teñamos un 2025 maravilloso todo o mundo, e me din aquí que vos recorde que o venres ás 2 da tarde, de acordo, fanse aquí, bueno, uns pinchos para o personal e, por suposto, a corporación, vale? Entón, o venres 27 ás 2 da tarde, os que poidades, acercados aquí a tomar un pincho. E nada máis, que disfruteis das vosas familias nestas festas, vale?